punto de comezar a temporada de percebe máis productiva economicamente, pero tamén a máis dura. Frío, chuvia, temporales, pero nadie deteñen os percebeiros. Collemos o mellor. Anda moitísimo mar, pero ao ser o primeiro día sempre se colle algún percebiño bo. Traballando a familia unida. Debemos estar con todos os sentidos alerta. Un pequeno erro pode conlevar un gran desastre. Traereiche as mellores imaxes que se poden coller. O mellor percebe de Galicia. Non vas a querer perderte ningún capítulo. Prepárate. Percebeiros de Aguiña. A campaña de Nadal cos precios máis caros, pero tamén a máis dura. Chegada ás 11:30, unha hora antes da seca, botamos as lanchas e preparámonos para a faena. O equipo. Nesta campaña de Nadal traballamos dúas zonas. A zona de Sálvora e Bionta e a zona que comprende Sagres e Torán, que foi a onde nos diriximos nós, máis concretamente a Pedra da Forcadiña. Presentábase unha xornada dura, con unha forza de mar de fondo de máis de 3 metros, o que fai máis complicado os atraques. Con cada ola, a planeadora sube a baixa sobre 2 metros. Conseguido o atraque, empeza o traballo. Apañado o primeiro saco, lánzano a bordo para a miña tía máis eu ir seleccionando o produto. Separamos o mellor e o peor e quitamos o que non sirve. Isto facémolo sempre sin quitar ollo aos percebeiros, por si piden axuda en algún momento. Despois de haber traballado un rato na forcadiña, recollemos o equipo para cambiar de petón. Botamos un pequeno vistazo ás capturas e, pese ao temporal, non pinta unha mala xornada. Agora meu pai decideu saltar en Sagres. Aínda que esta é unha zona de abrigo, o mar non perdoa. Mentres tanto, o resto do equipo traballaba na zona de Torán, onde hai fendas e recovecos que poden conter boas piñas de percebes. Meu pai decide outra vez cambiar de petón, pero o temporal non dá tregua. Xa chegando a hora de terminar, vamos recollendo a todos e chega un dos momentos de máxima tensión. Está aí atrás. Superada a xornada de traballo, comezamos a volta para terminar de seleccionar todo o produto. Cachorro, saluda aí. Fri, saluda. Ora toca subir a lancha para que non quede na auga salada nin a intemperie. Buenas. Chegados á lonxa, preparamos os percebes para a subasta. Separamos o produto en bo, mediano e pequeno. Este primeiro día nós conseguimos unhas ventas onde o percebe bo foi a 80 euros o kilo, o percebe mediano foi a 65 euros o kilo e o percebe pequeno a 50. Primeiro día superado.